estaba eu repasando nos vídeos de YouTube, porque YouTube non che notifica se che comentan, e a veces paso así, e atopei un comentario no vídeo onde falo de Hegel, a dinámica amo-escravo de Hegel. E o comentario dicía: Hegel contextualiza máis. E non é cousa que a min máis me guste, que a que a xente dubide e que me quede así como un reto. E xa que estou falando de mitos, existe a idea de que esta o da dialéctica amo-escravo de Hegel é un mito. Eu non é que estea moi posta, vale? Que eu non son ningunha experta en filosofía. E ti cóllelo e dis, pois por Hegel, pois está. Pero o caso é que o que fixo Hegel, de onde nace esta idea da dialéctica amo-escravo, é un texto que sería narrativa. Algo así como unha ficción. Así que eu vouno tomar eu así, e vós, pois, pensaden por vós, que cada un ten o seu cerebro. Efectivamente, se é unha especie de lenda, non? Unha ficción, poderíamos dicir que é un mito. Hegel escribiu o mito. Esta idea de as dinámicas de poder. Vámolo tomar así. Mas era un texto filosófico, igual, ele era un filósofo, e poderíamos dicir, non, que efectivamente temos ego e sempre hai dinámicas de poder. O tema é que a idea é que el creou isto, non? Como que nomeou esta dialéctica amo-escravo, por iso sempre se lle atribúe, pero outros filósofos traballaron sobre disto despois. Eu voume quedar ca idea que Hegel creou un mito, porque eu quero dicir agora que Risco tiña razón. O mito sempre acaba facéndose realidade. Se el creou unha narrativa que explicaba esta dialéctica, e logo moitos filósofos observando continuaron esta idea, poñamos que o mito se fixo realidade, e a min, eu teño un vídeo onde falo da teoría da troca relacional do Ciborán e Kelly, os americanos estes, e esa teoría nace da observación social, non? Onde din, eles xa falan, claro, moitos anos despois, de que esta idea de que non rompemos unha relación porque entendemos que xa invertimos moito, pero se tivésemos opcións mellores somos máis dados a rompela, e ten que ver co que recibimos. É unha observación social, é unha cousa que pasa. E aquí ven a idea. Ese Hegel creou o mito, e como dixo Risco, o mito fíxose realidade. E realmente entrou nese imaginario colectivo, outros filósofos falaron disto, que eu non sei se é o contextualizar viña daí, non? Que crease un contexto, pero este sí podería ser un contexto, que Hegel sí creou un texto narrativo onde a narración é como dúas persoas que se atopan, sí, e entran nesa dialéctica ata que unha das persoas morre simbólicamente. De feito, é que está moi guai, porque cando o amo consigue que a outra persoa morre simbólicamente porque se somete, o amo tamén perde, non? Porque cando non hai escravo que dominar, non hai amo. Cando ti loitas por amor, loitas porque a persoa volva, porque marchou, ou loitas porque quede, e daquela adáptaste nesa idea amo-escravo, cando xa te someteches suficiente, a persoa
xa non lle sirves para nada. Se pensamos na troca, non? Que quere de ti? Quere que te sometas. Pero cando acabes de someterte, xa non queren nada máis de ti. A túa morte simbólica, esta idea de Hegel, vamos a atribuir, a túa morte simbólica, porque xa te adaptaches tanto, non? Porque loitas por amor, que a persoa non marche, que a persoa marchou e que volva, vou mudar para que me queira, é dicir, voume someter nesa dialéctica amo-escravo, é o mito. Se é un mito, vamos dicir que é un mito. Eu vou dicir, vos pensade o que os dé a gana. O amo, na túa morte simbólica, deixa de ser amo. A relación deixa de ter sentido. Por máis ou por culpa de que ti te someteches. Esta é a idea dese texto narrativo de Hegel, esta é a idea da dinámica da dialéctica amo-escravo, e eu deixo aí, xa que estou falando de mitos, a idea de que se efectivamente Hegel o que creou foi un mito, desde logo o mito tamén se fixo realidade. E daquela volvo a dicir sempre, Vicente Risco tiña razón. Vicente Risco sempre tiña razón. Dá igual o que leas, cando o leas, sempre tiña razón. E se non tiña razón, tens que seguir esperando, porque en algún momento vai ter razón no que escribiu.